A Deputación de Pontevedra tivo unha gran actividade na edición de Fitur celebrada a pasada semana. Ademais de presentar a súa campaña á orixe, a Administración Provincial estivo presente noutras presentacións de Tour España, de Fitur Screen, de Fitur Sport e mantivo numerosas reunións con empresas e outras administracións. Dende a Deputación valoran o seu paso por IFEMA como moi positivo. Hai que decir, e eu digo con humildade, pero é a verdade, que foi a presentación máis seguidas no stand de Tour España e de todas as de Galicia. Ninguén tivo este número de persoas seguíndoas presencialmente e tamén a través de streaming e das redes, non? A presentación en Fitur Screen de Pontevedra foi a máis visitada dentro deste espazo e a de Fitur Sport recibiu un premio como exemplo de boas prácticas. En canto aos encontros, a Deputación reuniuse coa ministra Reyes Manoto para formar parte dos plans de sustentabilidade e co presidente de Paradores de España para aumentar o seu investimento nos paradores da provincia. A marxe dos actos e encontros, os vídeos presentados tamén tiveron moita repercusión. Os nosos vídeos, os dous, tanto o de Orixe como o de Carboeiro con Nova Galega de Danza, tiveron un impacto extraordinario, non? Quero facer dous tipos de análises. Primeiro, dende o 10 de xaneiro ata a actualidade, a nosa campaña xa leva acumulados 2,8 millóns de impactos entre redes sociais e medios digitais e un total de 6,8 millóns de impactos potenciais. Tras o balance de Fitur, a presidenta tamén anunciou as actividades de promoción que porán en marcha neste 2023, ampliando a campaña Orixe ás redes sociais e a outros espazos moi concorridos como o Metro de Madrid. Pois imos a lanzar unha potentísima campaña de Orixe Rías Baixas ao longo de todo o ano e ademais imos a chegar a todo o Estado e tamén a nivel internacional. Imos a lanzarla en medios online e tamén offline, con creatividades específicas de recursos do noso patrimonio inmaterial que nos diferencian, poñendo de manifesto a nosa cultura, a tradición, lendas. A marxe da campaña, a Deputación tamén anunciou no acto que lanzará unha nova liña de axudas cun orzamento de máis de 300.000 euros para potenciar as redes de oficinas de turismo Rías Baixas.